Seguro que se teñen un can saben o intelixentes que son, pero un estudo acaba de demostrar agora que hai algúns que poderíamos considerar como superdotados, capaces de aprender palabras escoitando conversas que non van dirixidas a eles. Unha aprendizaxe semellante á dun neno de ano e medio, Nuria Castro. Sí, Carlos, bebés e cans son capaces de aprender palabras novas, comparten, por tanto, a mesma capacidade e mecanismos de aprendizaxe. Aprenden esas novas palabras con só escoitar conversas humanas en que vayan dirixidos a eles. É dicir, van máis alá desas palabras clave típicas, senta, comida ou paseo. Así confirma un recente estudo húngaro que indica, iso sí, que esta capacidade non é para todos os cans, é exclusiva só daqueles máis listos da élite intelectual canina, e confirma tamén o que moitos xa sospeitaban, que a comunicación entre humanos e cans é máis fluida e tamén máis complexa do que parece. Son o mellor amigo do home, pero ademais, se lle preguntamos aos seus donos... Sí, é inteligente como ela sola. Bueno, están pendiente ela do teléfono, que o conoce por a voz e todo. Os xeitos, persoas, todo, non hai problema. O que pasa é que hai que estar moi encima deles desde ben pequeniños. Todos os cans teñen esa intelixencia de poder relacionar objetos ou, digamos, accións a certas palabras. Busca o xoguete. Pero segundo un estudo das universidades de Viena e Budapest, hai algúns que son capaces de aprender novas palabras escoitando conversas sen dirixirse directamente a eles. Fixeron experimentos con 10 cans e varios obxetos. Sí que considero que hai cans superdotados. De feito, tuve unha cadela que era un pastor belga malinois e esa era increíble. Entendía a mitad das cousas que lle decías. Moitas veces le decíamos, jova, eu creo que é un ser humano metido no corpo dun can. Segundo o estudo, o xeito no que estes cans aprenden novas palabras é semellante ao dun neno de ano e medio. Sí que hai certos cans que poden collelo con menos repeticións, sen casi nos darnos conta, sabes? Eles non teñen outra cousa que facer que mirar para nós. Entón, eles son moi listos na hora de recoñecer certos xestos. Iso sí, o propio estudo conclúe que se trata de cans extremadamente raros, polo que non todos aprenden do mesmo xeito.